dato que seguro que lle alegra a moitos de vostedes. As empresas buscan cada vez máis perfís maiores, non novos, como se adoita pensar, Bernardo. Iso que no mercado laboral actual, Rocío, hai unha tendencia clara. Vemos os datos. A partir dos 45 anos, a reinserción no emprego complícase, malia ser un dos perfís máis valorados polas empresas pola súa experiencia e pola súa estabilidade. En España, o 58% das persoas en paro teñen máis de 45 anos. É dicir, case 6 de cada 10 traballadores. E dentro deste grupo, un de cada 3 supera xa os 50 anos, o que evidencia que o problema se agrava coa idade. Ademais, máis da metade destes parados leva máis dun ano buscando emprego, o que amosa unha alta taxa de paro de longa duración. A idade marca cada vez máis esa diferenza, pero a experiencia segue a ser un valor, algo que hai empresas que cada vez máis comezan a buscar e a valorar. Óscar, estálo comprobando? Estámoslo comprobando in situ, Bernardo, colámonos nesta empresa que están aquí traballando a reo, pero nós temos preparados aquí a Nacho, que estivo nesta feira, no Encuentra máis de 45, que isto significa que encontraron traballadores de máis de 45 anos, aínda que dicíasme que non lle preguntades a idade por si acaso. Non, a idade non se pregunta, pero sí, estivemos o xoves pasado na feria que organizou aquí a Cámara no auditorio de Ferrol. Nada, a verdade que foi moi productiva, de feito, como che contaba, dúas persoas xa empezan nesta semana, e esta semana temos xa 3 entrevistas de outros perfis que vimos, que pensamos que quizá poidan encaixar. Sempre pensamos no perfil de xente nova, sempre pensamos que as empresas queren contratar a xente nova, pero o perfil de 45 anos ou de máis adiante, o perfil experimentado é moi importante para vos. Sí, as empresas hoxe en día estamos atentos a todo, a xente xoven e a xente máis senior, con máis experiencia. Efectivamente, a experiencia hoxe en día é un grado. Nos en Gabadi, ademais, pois traballamos con xente de oficio, e o oficio apréndese facendo. Entón, a xente que trae esa experiencia, pois é, por suposto, un valor que na empresa pois é importante que seamos capaces de captalo, de integralo, e sempre suman, por suposto. É importante tamén, entendo, que o proceso de adaptación desta xente que xa é experimentada para vos é moi importante porque poden entrar xa en dinámica desde o primeiro día. Sí, totalmente. É xente que coñece o oficio, que coñece a forma de relacionarse cos seus compañeiros, é xente que sabe o que quere, entón é moi fácil, moito máis fácil a veces integralos, sí. Que sabe o que quere é dicir que todas as cousas que xa sabe das condicións e de todo isto que é moito máis fácil para vos in mesmo a contratación. Sí, e tamén, sobre todo, porque a súa carreira xa ten moito máis claro por onde o quere dirixir, non? E moitas veces, pois, encontrase nunha situación de desempleo, pois porque a empresa que estaba, pois, non lle foi ben ou que sexa, non? Pero é xente que coñece o sector, que sabe o que quere e que non está probando, non? Que comprométese. E notas que hai unha tendencia? Notas que o resto das empresas tamén se están sumando? Sí, de feito, outro día éramos como 20 ou 30 empresas ali polo menos, todas estamos competindo polo mismo, entón... Todas competindo polos mesmos traballadores, pero eles xa vedes que xa teñen contratados e que aínda esta semana chegarán a máis. Xa vedes, compañeiros, a tendencia está aí, a xente quere, as empresas, sobre todo, queren xente experimentada e de máis de 45 anos, non perdades a esperanza, compañeiros.